El diputado orensano del PP, Celso Delgado, criticó a la Confederación Hidrográfica del Norte por el retraso en la ejecución del pacto ambiental para recuperar las escombreras de Pizarra. Indicó que el Ministerio de Medio Ambiente habilitó una partida de 17 millones de euros para el ejercicio de 2007 y se quejó de que hasta octubre solo van gastados 791.000 euros. Volvió a apostar por el trazado orensano de la futura autovía A76. e anunciou la presentación de una enmienda de 850.000 euros a los presupuestos generales del Estado para realizar un estudio informativo del trazado ourensano. Considerarse a a comarca de Valdeorras eh tribes marginada polo PSOE? Eh? Pues desde meu punto de vista, sí. Aquí é imprescindible facer máis investimentos. É unha comarca que desde o punto de vista económico é moi puxante, en concreto Valdeorras, e os investimentos en infraestructuras, tanto ferroviarias como viarias, pois se deixan, se deixan sentir. Xa non digo nada da comarca de Valdeor, de, de Tribes e de Caldelas, que son comarcas que necesitan un forte impulso económico e que non reciben nos orzamentos e o Estado o tratamento aceitado. Nos casnos as enmendas pretendemos darlle un contido real e respostas ás moitas necesidades desta, desta comarca. Se vai insistir desde o PP na, no trazado Urensan da 76? A posición do Partido Popular é absolutamente coñecida. Nos apostamos polo corredor número 3, que desde Ponferrada por Valdeorras serviría as comarcas de Tribes e de Caldelas. Eh, queremos que o goberno socialista respete os estudios técnicos que se fagan que non se lle poñan vetos de entrada a ningunha destas a ningún plantexamento e menos dunhas comarcas que socioeconómicamente teñen un atraso, que teñen un forte despovemento, que padecen un embellecemento poboacional e temos que proporcionar esas comarcas pois unhas comunicacións modernas. Por lo tanto, nos respetamos os outros que reclaman como el ósico, porque viven ali pois outro trazado e nos pois, reivindicamos o noso, evidentemente. En referencia ao solo industrial, na veciña Bisbarra do Bierzo, eh, hai, teñen as axudas do fondo Miner. Eh, aquí o, o bloque reclamou hai tempo estas axudas. Eh, Podese insistir? Pode haber algunha outra axuda que, pode, que se pode reclamar desde, o, desde a zona? As axudas do plan Miner temola reclamado tanto a Venegá como a nos. Eh, foron denegadas pois porque consideraban que isto non é unha cunca mineira, que para que están previstas, pero que non é razoable pois que o solo industrial aquí se 12 veces máis caro que, que hai ao lado na provincia de León e que isto só se pode solucionar cunha maior oferta de chan industrial. E non só a xunta ten que implicarse en eso, sino que debe implicarse o Estado. O Estado pode, e non así o pedimos como unha amenda, en un plan de dinamización empresarial que posibilite chan industrial en millores condicións, pois, pues, aquí no barco, en Rubia, na Rúa de Valdeorras, nas comarcas vecinas de Tribes e Caldelas, porque, habendo espacio empresarial barato, é máis factible que empresas se instalen. Iso é unha evidencia. Non estará pagando a zona ou a provincia orensana o ou pato do orixen leonés de Zapatero e do lucense de Pepe Blanco? Pois, de algún xeito, sí, por lo que se refire algúns investimentos que se viñan reclamando desde esta provincia que foron en certa medida, pois, si non vetados, non facilitados polo goberno socialista. Por exemplo, estou a pensar no circuito de velocidade que se quería promover na nosa vila de, Berín, no Val de, de Monterrey, pois non se apostou polo goberno central por este, por este tema e apostouse pola bañeza na provincia de León ou pois, en materia de viaria pois, están apostando por infraestructuras daquel lado e non desta. Non? E polo que se refiro, señor Blanco, pois pues menos mal que unha cousa son as súas palabras e outra cousa son os feitos. El fala moito, logo consigue pouco, pero é indudable que eso está persudicando en certa medida os nosos plantexamentos.